A verdade é que eu creo que foi unha reunión proveitosa. O grupo de traballo, hoxe puidemos, por unha parte, acabar de concretar un pouco máis a proposta da Xunta de Galicia que xa trasladáramos na reunión anterior do grupo de traballo e que hoxe tamén lle trasladamos a todo o grupo de traballo no seu conxunto, e por outra parte hai que celebrar a inclusión, a participación, neste caso das Diputacións da Coruña e de Pontevedra, que tamén se suman ao grupo de traballo e ademais se suman a esa promoción na que nós lle demandamos no ese momento e a reunimos e lle propuxemos que traballáramos conxuntamente para que ese incentivo institucional do que fala a ENA faga moito máis atractivo o establecemento dun novo destino en cada un dos aeroportos galegos. Polo tanto, vamos a traballar coa proposta que temos en riba da mesa. Hai reunións de traballo con distintas aerolíneas programadas no mesmo mes de maio e tamén máis adiante, e esperemos que pouco a pouco ese traballo constante, pero sobre todo un traballo no que todos queremos sumar e traballar conxuntamente, empece a dar os seus frutos máis temprano que tarde.